final, ainda que nós ambos os dous pensamos que evidentemente sigue presente, el tuvo que esforzarse para intentar defender a posición contraria e afortunadamente salió nos ben ganando. Non é bom porque, vamos, é importante que a xente nova tamén se sepa debatir e sepa relacionar os temas, un tema da actualidade que eu tamén penso que sigue estando na sociedade. E bueno, e que foi a idea de ir a... Bueno, eso xa un pouco sobre máis dos profesores, non? A idea de... Sí, a máter está aí a tua esquerda. É unha actividade que realizamos desde o 2008. Digamos que os resultados van confirmando a perseverancia da mesma actividade, a creación de unha cultura no propio instituto en relación ao debate de competición e a oratoria de xeral. E, bueno, o reto xa é, o seguinte paso é os 4 equipos, conseguir, temos 3 equipos campeóns e o que queremos agora son 4. Entonces, hai que ser ambiciosos. Además, é bonito ver que eles se esforzan, que o valoran e que les gusta, que se divirten, porque obviamente hai un traballo detrás deles que é moi admirable, moi combinable e un pouco emocionante para a computadora. Vaya. Sobre todo os que ganaron por segundo ano consecutivo, que son os de segundo de bar, eles dous, Sergio Pescador e Candela. É o segunda victoria consecutiva deste ano. Ganaron o ano pasado. Así que supoño que fomos máis disfrutados. Sí. E dúas viaxes, efectivamente, o nivel económico para destinar unha viaxe, e xa fixeron unha viaxe ano pasado a Roma, con Xulio e con caso campeón que era ao revés. Non foi Este ano non sei a onde pensar a mí. E xa que me tengo a policial, se pode ser a